este poema, igual que o anterior, ven dunha península, pero non da do Marraxo, senón da península do Carabel. A historia do Carabeleiro é un rosal que miña nai sementou na horta de meus avós, porque a panadeira a que ela lle compraba sempre o pan estuvo podando o rosal e doulle uns esqueixes. Este rosal estuvo moito tempo na horta dos meus abuelos, que estaba ao lado do mar, e creceu ali durante moito tempo. A filla da panadeira, amiga miña, no mes de xaneiro cumplía anos, entón quixenlle facer un regalo e naceu este poema. Fun buscar un esqueixo do rosal para poñerlle nunha maceta e regalarlle, e cal non sería a miña sorpresa de que había en ese momento unha rosa. Xusto ese día anterior pois ven a inspiración e eu escribí a historia do rosal. E di así: nun xardín estive unha vez, unhas mans doces me coidaron, a outras mans un día me entregaron, que nun xardín a carón do mar me sementaron, e ali medrei feliz, ao abrigo dos fríos ventos do inverno, observando o transcurso do tempo, e cada primavera florecendo con fermosas rosas vermellas que o corazón aledaban de aqueles que me ollaban. E así, outras mans que souberon onde estiven unha vez, un 15 de xaneiro me podaron, e de novo onde as miñas nenas me voltaron.